Muy buenas noches. En Galicia se sigue utilizando dinamita para pescar sardina. La operación Abuelo, puesta en marcha por la Guardia Civil y que se ha saldado hasta la fecha con la detención de 13 personas, ha reabierto el debate sobre la pesca ilegal en nuestra comunidad y sobre la relación que mantenemos con el mar. Nuestra intención esta noche es averiguar por qué esta práctica, que no es exclusiva de Galicia, sigue vigente y determinar sus consecuencias para el medio marino y para la actividad pesquera. Es jueves 1 de julio, desde la redacción central de La Voz de Galicia. Bienvenidos a Vía V. De las 167 embarcaciones del cerco que existen en Galicia, entre 20 y 30 estarían utilizando explosivos para pescar. Esta es al menos la estimación que el patrón mayor de Portosín, Eduardo Carreño, hacía a La Voz de Galicia hace unos días después de ponerse en marcha la denominada Operación Abuelo. ¿Es una práctica residual o habitual la de utilizar explosivos para pescar? ¿Qué consecuencias tiene para el ecosistema? ¿Se han puesto todos los medios para erradicarla? Son algunas de las preguntas con las que arrancamos el programa de esta noche, que construiremos con ayuda de Uxola Barta. Buenas noches. Hola, buenas noches. Carmen Gallego, muy buenas noches. Hola, buenas noches. Y Benito González, presidente de la Federación Gallega de Cofradías. Muy buenas noches. Bueno, desde Vigo nos acompaña también esta noche Pablo Carrera, que es en estos momentos director del Museo del Mar de Vigo, pero que es un especialista en pelágicos y especialmente un especialista en sardina. Buenas noches, Pablo. Hola, buenas noches. Buenas noches. Bueno, seguro que tienen reflexiones que hacer sobre este asunto tan interesante, con tantas connotaciones. Pueden hacerlo a través de las vías habituales, enviando un SMS al 25522 y si no, dejándonos un mensaje en nuestra dirección de correo electrónico, viav@vtelevisión.es, y si no, en nuestra página de Facebook. Bueno, decíamos que el pasado martes, 22 de junio, víspera de la gran subasta de sardina que todos los años se celebra con motivo de la fiesta de San Juan, un centenar de agentes de la Guardia Civil tomaban el puerto de Vigo justo cuando la flota se disponía a zarpar en busca de sardina. La intervención se marcó dentro de la denominada Operación Abuelo. Las detenciones efectuadas a 13 marineros de Vigo, Portonovo y Redondela destaparon un caso que la Guardia Civil lleva investigando desde noviembre del 2009. El Juzgado de Instrucción número 2 de Cambados inició el proceso conocido como Operación Abuelo a raíz de unas denuncias que alertaban del uso ilegal de dinamita en la pesca de cerco. Casi 30 kilos de explosivos en varias embarcaciones y en el fondo marino del Berbés llevaron a las primeras detenciones. Entre los apresados, el patrón mayor de la cofradía de Vigo. Este tema tenía hablado mucho con él, siempre me dijo que él estaba en contra. Pero el mayor incautamiento se realizó en un terreno de Sanxenxo en el que se hallaron más de 100 kilos de dinamita. El uso de los explosivos es una noticia que sorprende a unos más que a otros. No es una cosa que no supera todo el mundo ya desde hace muchos años. Que haya eso, vamos, me parece demencial. Tras las detenciones, algunos de los denunciantes acusaron recibir amenazas. Está habiendo llamadas a algunos armadores y a mi propia persona de números ocultos y con algún tipo de frase que no viene a cuento, ¿no? La Xunta de Galicia va a personarse como acusación pública en el proceso. La investigación se centra ahora en conocer el itinerario de distribución de la dinamita y en la búsqueda de más cartuchos. Bueno, es el resumen de lo que ha sucedido en las últimas semanas en el contexto de esa Operación Abuelo. Benito, ¿práctica residual o práctica habitual? Bueno, para meu entender, para o que me transmiten todos os armadores, porque isto, bueno, xa hai tempo que se está denunciando, para mí residual. Residual, estamos falando de 10% da flota de cerco. É concreta nun sitio, é concretamente un tipo de barcos determinados. Un tipo de barcos, me refiero nas dimensións. Bueno, vamos a aprovechar, tenemos una conexión ahora mismo con Madrid. Está al otro lado del hilo telefónico el secretario general del Mar, del Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural y Marino, Juan Carlos Martín Fragueiro. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Bueno, tenemos problemas con esa conexión. Le traslado a Uxío la pregunta que le hacía a Eduardo. ¿Residual o una práctica habitual en Galicia todavía? Vamos, eu creo que é unha práctica habitual, pero non para toda a flota. É dicir, hai unha parte da flota que é consciente xa de que eso, primeiro, o sea, é un feito delitivo, decir, porque se non establecemos claramente isto, o resto non ten nada que ver, é dicir, a máis é con un tipo de material especialmente peligroso, o sea, pois
a ninguén se lle escapa que a mina Conchita e todas as historias que estuveron, o sea, nos inicios do atentado do 11 de marzo, é dicir, significa que había redes delictivas. É dicir, e son redes delictivas de explosivos. Esa é unha parte. É dicir, e a mí pareceme que é unha parte preocupante, é dicir, nunha sociedade. Despois, é preocupante o uso que se fai, é dicir, para pescar sardiña. É dicir, o sea, eu creo que é moi grave que haxa ese mercado, ou que se consinta ese mercado de dinamita, porque eso dá lugar despois a outra serie de cuestións, dicir, que alteran totalmente os ritmos sociais, non? Dicir, e que, ademais, cada vez penetran máis na sociedade, dicir, e temos en Galicia experiencias bastante amargas a partir do tabaco, que era unha historia que se veía, digamos, como máis ou menos comprensión, sí. E que acabou, pois no que acabou, dicir, con mortes e todo eso. Bueno, e sobre todo con alteracións profundas na organización social. No caso da sardiña, non é que seña tan grave, pero que é intolerable tamén. É dicir, porque hubo un tempo en que, dicir, todos os artes de pesca, e esa é a miña forma de velo, dicir, o sea, o objetivo que teñen é pescar. É dicir, non teñen outro objetivo. Dicir, o que sucede é que hai que buscar o equilibrio entre a rentabilidade, dicir, co mal que fan. Sucediu co can, o sea, na famosa guerra do can hai moitísimos anos, sucediu cos sobrecopos no arrastre, dicir, que se puñan copos chousos e que non deixaban pasar todos os xuvenis, o sea, a pesca da carioca, que hoxe prácticamente está erradicada, dicir, hoxe o que se ve nos mercados máis próximo a carioca ven de Bosto. Sí, dicir, sí, efectivamente. Pero non é daqui, non? Bueno, hai tamén unha certa marginalidade nas colleitas e xente que, bueno, todavía sigue comercializando. E no tema da sardiña sucede igual. O sea, antes digo, cando se usaba carburo, decir, cando non se usaba dinamita, decir, é que esta é unha historia que ven de moi vello. Pois os artes tiñan unha potencia de pesca tal, non había power blocks, o sea, había dificultades para facer cerco grande, decir, non había potencia nos barcos, o sea, entonces, pois, bueno, acudíase a eses métodos que non eran de dinamita, é dicir, que eran primeiro de carburo, despois de dinamita, e podía ser máis ou menos comprensible como un elemento de esforzo pesqueiro. Pero claro, en este momento, o sea, eso non ten ningún sentido. É dicir, non ten ningún sentido, primeiro, porque xa están bastante escentellados as poboacións de sardiña, é dicir, e hai escasede, é dicir, e polo tanto seguir insistindo en machacalas, pois non ten moita lógica, esa é a miña visión. Carmen Gallego, por que sigue existindo, ainda que, bueno, afecta ese 10% do que falaba Eduardo, pero por que se sigue utilizando? Bueno, eu creo que é habitual en tanto que frecuente, é dicir que todos os anos hai episodios, non? Unhas veces, afortunadamente, como neste caso, os corpos e forzas de seguridade do Estado son capaces de detectalo e de actuar, pero hai detrás disto tamén, hai que poñelo en valor, moitas operacións fallidas. Hai moitas horas, días e noites de investigación que ao final pois non consiguen chegar a bon porto, pero hai denuncias permanentes por parte do propio sector pesqueiro de que se siguen escoitando estoupidos no mar, polo tanto habitual en tanto que frecuente, ahora que eu tamén entendo que a meirande parte da flota non utiliza, non? E hai outra cuestión que a mí me preocupa, que é como en algúns portos pesqueiros se perdona, digamos, esta actividade ou se entende, non hai a percepción de que sexa un delito penal, non? Pasa con outras actividades da pesca ilegal tamén, con moitas das actividades. O furtivismo, por exemplo. Co furtivismo, sí, donde pois a veces hai un certo consentimento social, non? Que tamén é preocupante. E este é un delito penal, ou igual só temos dous delitos penales no que ten que ver coa pesca ilegal en Galicia, que son, bueno, pois a captura de especies con toxinas, é dicir, que poñen en risco a saúde pública, e neste caso a utilización de explosivos, que por suposto non só lle fai daño aos bancos de sardiña, non? Como decía o Xío, sino que tamén lle fai daño pois ao propio medio mariño no seu conxunto, non? O sea que é un delito ambiental tamén, non é? Pablo, aínda que teremos tempo de entrar en máis detalles ao longo do programa, unha primeira valoración. Cales son as consecuencias directas para o ecosistema da utilización deste sistema para pescar, dos explosivos? Bueno, en principio podríamos falar do que a afección que lle fai ao que é a poboación de sardiña, que eu creo que iso é o primeiro, porque é unha, por decirlo así, é unha actividade delictiva, como ben se sinalou dende aí, dirixida a un recurso, que en este caso é a sardiña. O primeiro que vai elevar moitísimo a mortalidade de pesca.
Entonces sempre vai a ser un factor adicional de mortalidade que en este caso sí que está controlada, porque realmente casi todo o peixe se vai a pescar, evidentemente. Cal é o problema real? É que cando hai pouca sardiña e estamos usando a dinamita como recurso adicional para aumentar o poder de pesca, estamos aumentando moita mortalidade cando o stock probablemente este unha disposición bastante baixa a recuperación. Co cal, temos que prever que a medio prazo esa poboación de sardiña vai estar sufrindo as consecuencias deste uso, por decirlo así, de aumento da capacidade de pesca. Iso polo que respecta o que sería a propia sardiña. Despois, bueno, podríamos falar xa dunha afección que sería máis a curto prazo, que é a que se fai o ecosistema. En principio, temos que esperar que polo uso da dinamita aqueles peixes ou aquela sardiña que non foi capturada probablemente en curto prazo poida chegar a morrer, porque normalmente hai unha situación de estrés provocada pola propia dinamita que pode estar, bueno, afectando en principio tanto o que a pérdida a problemas de órganos internos como a pérdida de escamas. En definitiva, o que vai a baixar son as defensas da sardiña para parásitos. E entón iso aí sempre leva a unha morte non inmediata, sino 2-3 días despois, ou incluso un poquinho máis, e que isto de aquí é difícil de controlar, porque isto aí vai nos pasar moi desapercibida. Alén diso de aí, pois, ao resto das poboacións pode estar afectándolle en maior ou menor medida. Despois, dentro do debate, poderemos ver cales son as especies que poden estar máis afectadas ou non, pero, bueno, eu creo que como primeira aproximación sería esta. Bueno, hai consecuencias administrativas e políticas tamén desta operación Abuelo. Hoxe chegaba o Consello da Xunta esta intervención. O presidente Núñez Feijóo confirmaba posteriormente que a Administración Autonómica personarase como causa como acusación particular. La Xunta ha tomado cartas en el asunto. Mientras la operación Abuelo continúa, el gobierno gallego decidía hoy personarse en el caso como acusación. Isto non é a práctica habitual, nin se pode xeneralizar, e por eso, para protexer os mariñeiros que cumplen as súas obrigas e para protexer os bancos marisqueiros e os bancos pesqueiros galegos, a Xunta de Galicia será a primeira en personarse nese sumario. Feijóo explicaba así la decisión que Rosa Quintana había comunicado el día antes a los representantes del sector en la reunión del Consello Consultivo de la Pesca. É a única forma que temos de conocer o expediente e de, en función dese expediente, tomar as medidas que correspondan, tanto no que é a habilitación para exercer a actividade como nos órganos de representación de algunha cofradía. Quintana hacía un guiño al sector y el Consejo de la Xunta le extendía de nuevo la mano. El acuerdo, la participación de 62 cofradías en el desarrollo de la ley de pesca para regular la explotación de los recursos marinos. Bueno, se ha sido suficientemente contundente, tanto desde el punto de vista social como del sector, como de la administración, de las fuerzas de seguridad del Estado en la persecución de esta práctica. Bueno, creo que sí, creo que nos podemos felicitar, o cerco en sí tense que felicitar porque hubo unha boa intervención por parte das forzas de seguridade. Eu considero que o que máis vai ser positivo, aparte de que xa digo, eu manteño de que a maioría dos cerqueros e a maioría dos mariñeiros hoxe saben que non poden estar en esa foto con dinamita, nin cousas desas, incluso con outro tipo de pescas que tamén son ilegales. O que fumo un pouco. Hai presión dentro do propio sector contra os que exercen estas prácticas e viceversa. Hai consecuencias para os que denuncian? Sí, hubo algunha consecuencia, pero o sector estaba continuamente denunciando, porque naturalmente cando hai un barco que traballa con esta actividade, o que está ao lado non pesca ten que marcharse, non? E aparte, bueno, fai mover os bancos de sardiña e o xo sabrá mellor, pero hai unha cousa que se ve que se vota pouco, é dicir, que é moi minoritaria, é que nos últimos anos, os últimos 2-3 anos, acércanse especies que non se acercaban a desovar aquí, como eran esas sargos que se pescan aquí na boca de Muros, aquí na boca da ría de Arousa, todo eso xa demostra de que é unha minoría que estaba facendo eso. Eu creo que se cortan o suministro, porque esa é a clave, porque é o que ben dicía, o suministro non só pode ser para o uso do que é da sardiña, pode ser para outra que é moi minoritario, para algunha outra, podíamos falar, como falamos antes, o mellor da lubina ou do sargo e tal, que se pode pescar nalgúns cabezos, tamén pode ser para facer daño á sociedade en sí, en todo. Entonces, cortando ese canal de comercialización que hai, parece ser que é da parte do sur de Portugal, quero dicir, pois creo que podemos estar entre un antes e un despois. É dicir, eu creo que pasar por o trance que están pasando todos estes, bueno, ao fin e ao cabo son mariñeiros que cometeron un delito,
pero non sacan de ser mariñeiros egoístas que queren pescar e ganar máis cos demais. E como dixen antes, se vedes o tipo de barcos, exceptuando o de Portonovo, son barcos con as dimensións que non están entre sardiñeiros e barcos de pedra. Entonces son esas personas que facían moi rentables efectivamente estos barcos que non son especialmente sardiñeiros, entende? Para los que no somos especialistas en todos estos asuntos, nos llama la atención en principio que se dedique esta práctica exclusivamente a la pesca de la sardina. Nos llega a través de Facebook precisamente un comentario en este sentido que nos dice Firma Mar Privatizado, una organización, y dice, se comenta que esta práctica solamente es utilizada para la pesca de la sardina, sin embargo la comunidad de pescadores de recreo viene desde hace varios años alertando para este tipo de práctica tamén en la pesca de la lubina e del sargo. Es así? Sí, pero o que pasa que é moito máis ocasional que a da sardiña. Dicir, por qué? Pois porque nin a robaliza nin o sargo, o sea, son especies residenciadas en Galicia, senón que son especies migratorias, o sea, que veñen nas épocas de quecemento das augas e suben normalmente pola costa de Portugal e, bueno, pois entonces digamos que se concentran en un determinado momento, pero sí é certo, o sea, é habitual e hai barcos especializados en buscar eses cardúmenes porque, bueno, porque é moito máis rentable, claro. Pablo, a ver si es capaz de explicarnos qué acontece en el organismo de una sardina cuando es sometida a una detonación como consecuencia de un proceso de una pesca con explosivos. ¿Qué pasa en ese banco de sardinas cuando detecta, o sea, cuando es sometido a la presión de una explosión? Vale. Bueno, en principio sí que quería facer un comentario adicional ao que o que queiras. Aí, que realmente o fin da dinamita non é matar o peixe, Iso que quede, non é cuestión de usar 300, 400 kilos de dinamita, non. É sobre todo espantar, crear unha reacción de fuxida do peixe cara á rede. O sea, non é evidentemente vais a matar peixe, pero non é o fin. O fin é buscar un mecanismo que axude a fuxir. Prácticamente, isto sí que o saben moitos mariñeiros que pescan, por exemplo, o almeiro, é dicir, cando ven que as touliñas ou os arroaces tiran do peixe para arriba e lles queda moitísimo máis accesible, este sería o efecto que se tende a perseguir coa dinamita, é dicir, sacar o peixe do fondo, leválo máis para arriba e, sobre todo, forzalo a que vaya contra a rede. Isto sería o fin da dinamita. Evidentemente, polo camiño, que pasa? Que sempre vai a provocar unha mortalidade. Dos efectos que lle pasan aos peixes, en principio, eu sí que destacaría, diferenciaría, por decirlo así, os peixes que teñen unha vexiga natatoria daqueles que non a teñen. A vexiga natatoria é un órgano de estabilización hidrostática, funciona como os submarinos, é dicir, utilizan os peixes para estabilizarse a certa profundidade e entón por aí, máis ou menos, van movéndose sin ningún problema de natación adicional. E esos peixes que teñen esa vexiga normalmente teñen moitísimo máis problemas, moitísima máis mortalidade cando están sometidos ao impacto dunha explosión. En principio, a explosión o que temos que esperar é que cree unha onda expansiva, non? Esta onda expansiva, en principio, é moito máis xeral, afecta a todos os individuos, teñan ou non vexiga natatoria, e entón é simplemente por proximidade. Aí o que se crea é unha forza enerxética moi importante e que cando impacta contra un organismo o que vai é a destrozalo en función da distancia do foco. Entón, se está moi próximo, o que temos que agardar é que moitos dos órganos internos, como nos pasa, por exemplo, a nos enterra, o que pasa que con efectos un pouco máis multiplicados. Entón, agardaríamos que rompera, pois, sobre todo, fígado, os riles, todo o que son esta disposición de órganos internos con hemorraxias que ao fondo van a levar á morte. E despois, especialmente, os peixes que teñen a vexiga van a ter un problema adicional, é que, ademais do que a acción desta onda expansiva, se vai a crear uns campos de presión alternantes, é dicir, vai subir muitísimo a presión e vai a baixar moito, e ademais vai a baixar por debaixo do que é a presión hidrostática a ese nivel. En consecuencia, que vai a pasar? Que aqueles peixes que teñen a vexiga natatoria van a estar sometidos a unha presión inferior e o efecto no peixe non sería tan sintomático, pero sería como cando miramos os peixes que chegan da rede moi hinchados, é dicir, casi sacando o estómago pola boca ou incluso os ollos. Non sería tanto, pero o efecto é moi semellante, é dicir, os peixes non son capaces de compensar esas diferencias de presión, se expande moitísimo a vexiga natatoria e entón o expandir pode chegar a rachar ou simplemente afectar o resto dos órganos. É peor unha onda expansiva, perdona que te interrumpa, é peor o efecto dunha onda expansiva no mar que na terra? Sí, efectivamente, penso primeiro porque tanto o medio físico mariño o que é a velocidade do son é de 1500 km por segundo, mentre que en terra son 300, e iso xa te dá
simplemente unha relación de forza. E despois o que a densidade do medio do mar tamén favorece a que os efectos da onda expansiva sexan moito máis perniciosos que en terra, por decirlo así. O efecto agardado dunha explosión no mar sería como mínimo máis do triple do que sería a acción en terra pola mesma cantidade, non? E o último que quería engadir ao respecto da sardiña é que a sardiña das especies do mar son as que mellor escoitan, e iso é porque aparte do que a disposición do ouvido interno que teñen os peixes, a sardiña ten un órgano de amplificación moi curioso que o que fai é que esta vexiga natatoria este conectada co ouvido interno, de tal xeito que é moitísimo máis sensible ás vibracións. Entón, se ainda por riba lle metemos unha detonación moi forte, esa onda expansiva lle vai chegar á vexiga natatoria, lle vai transmitir directamente ao ouvido interno, e o efecto é que normalmente toda a sardiña que este sometida á acción dunha explosión vai a quedar ou morta ou aturdida, simplemente porque vai a perder hasta o sentido de equilibrio, non? Mira, temos un gráfico preparado, a ver se bastante aproximado do que sucede, de como fan os pescadores que utilizan esta práctica para botar a dinamita e para coller os peixes. A ver se podemos ir vendo. Bueno, me alertan aquí os expertos que é un pouco grande este barco para ser do cerco, pero bueno, é máis atuneiro. É máis atuneiro, non? Bueno, sería máis pequeno o barco, pero en calquer caso, se non me fallan as miñas documentacións, chegaría o barco detectaría co sonar onde está o banco das sardiñas. Unha vez que ten detectado, botaría o aparello para rodear ese banco. Unha vez que ese banco está rodeado polo aparello, botarían a dinamita normalmente no outro lado do barco, non? No lado contrario, e despois, aproveitando que as sardiñas están atontadas, digamos, aproveitarían para pechar o cerco e subir o aparello. Sería así? Sí, sería así, ¿no? Máis ou menos. Despois dependería un pouco tamén das circunstancias. Como decía Benito, se están a traballar, non sei, con un cabezo, normalmente o que se fai é aproximar, tentar de tirar o dinamita a rentes do fondo, precisamente para sacar o peixe dai e que o aparello non sufra tanto. En xeral podemos agardar o uso da dinamita cando o peixe non está accesible ao aparello. Entón o que tens que facer é forzar para que saia desa situación e que te quede a altura do propio aparello. Bueno, tenemos por fin esa conexión con Madrid, con Juan Carlos Martín Fragueiro, secretario general del MAR, del Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural y Marino. Muy buenas noches, señor Fragueiro. Hola, muy buenas noches. Buenas noches. Bueno, en primer lugar quería trasladarle una pregunta. ¿Cree que la operación Abuelo que se está desarrollando estos días en Galicia puede suponer un golpe definitivo a la pesca con dinamita? Hombre, yo espero que sí, ¿no? Porque la utilización para la pesca de explosivos es una infracción además muy grave, lo conoce el sector. Esto ha dañado la imagen del sector pesquero en general, a pesar de que haya sido pues un colectivo, esperemos que reducido, el que haya utilizado estas prácticas que son pues un delito, ¿no? En realidad contra el medio ambiente y contra pues las expectativas que tiene un armador o unos pescadores de tener una captura racional en este caso, pues de especies pelágicas, ¿no?, a las que se dirige el cerco. ¿Qué se está haciendo desde el Ministerio para erradicar este tipo de prácticas? Bueno, nosotros desde el Ministerio pues aplicamos lo que está previsto en la actual Ley de Pesca Marítima. Como saben, este es un procedimiento que en estos momentos hay una investigación abierta, ¿no?, por juzgado de instrucción de Cambados. Hay una serie de detenciones y está pendiente de determinarse todas las imputaciones definitivas. Sabemos que esta operación sigue abierta, y una vez que nosotros tengamos pues la denuncia, ¿no?, en este caso de la Guardia Civil, que es la que ha practicado pues ha hecho todo este proceso, nosotros aplicaremos las correspondientes sanciones, ¿no? Pues una infracción que es muy grave, ¿no?, que puede alcanzar hasta los 300.000 euros de sanción, pero además pues una serie de sanciones accesorias, como son la inhabilitación para el ejercicio de la actividad pesquera e incluso la suspensión y la retirada o la no renovación de las autorizaciones, y también la imposibilidad, obviamente, de obtener todo tipo de subvenciones o ayudas públicas durante un plazo de 5 años, ¿no? Lógicamente, nosotros, hasta que no tengamos la notificación de la denuncia formal por parte de la Guardia Civil,
no podemos actuar, con independencia que luego, una vez que se abre el procedimiento, la abogacía del Estado se personará en el procedimiento, como es lógico. ¿Eran conscientes de que seguía habiendo barcos en Galicia que utilizaban dinamita para pescar? Hombre, nosotros conocíamos, ¿no?, que por parte del sector se estaban denunciando ese tipo de prácticas, ¿no? Siempre hemos llamado la atención que esto es una actividad realmente ilícita, ¿no?, y por lo tanto llamamos a la responsabilidad del sector. Yo creo que a veces, no sé, si la avaricia rompe el saco, o como decía alguno, la sardina de San Juan ha salido bastante cara en este caso. Pero sobre todo es el daño, ¿no?, que se provoca al sector pesquero en su totalidad, ¿no? Aunque vuelvo a repetir, estábamos hablando de temas realmente, espero que sean puntuales y que no se vuelvan a producir. A mí, pues esto me ha dolido pues bastante. Yo ya lo he manifestado pues hace 10 días aproximadamente, con ocasión del Consejo Consultivo de Pesca con las comunidades autónomas, y en una reunión anterior con el sector pesquero de todo el Cantábrico, que no tenían que ver con, en este caso, con la pesquería de cerco. Ellos mismos decían que este tipo de actuaciones pues dañan la imagen del sector y no se deben permitir, pues en este caso, pues con medias tintas, ¿no?, sino que aplicar la ley con todo el peso que tiene. Por último, señor Fragueiro, y le ruego brevedad, que tenemos que irnos a publicidad. ¿Sabe si esta práctica, que efectivamente se ha demostrado sigue vigente en Galicia, existe también en otras comunidades con flota de cerco? Bueno, nosotros desconocemos esas prácticas en otros lugares. Lógicamente, por parte de los servicios de investigación de la Guardia Civil, pues se activarán todos aquellos casos en los que supuestamente se produzca alguna situación similar. Espero que no se produzca y que todo vuelva a la normalidad por el bien del sector pesquero, que para nosotros es un sector responsable. Pues muchísimas gracias, señor Martín Fragueiro. Nosotros nos vamos a publicidad, regresamos en 5 minutos. Pasan 30 minutos de las 10 de la noche, seguimos en directo aquí en Vía V analizando los orígenes, las consecuencias de esa práctica que por desgracia sigue vigente en Galicia, que consiste en pescar sardina con dinamita. Bueno, Vía V ha decidido acompañar a algunas de las víctimas de esta práctica. Ellos son pescadores también, pero pescan navajas. Lo hacen en la ría de Vigo y en muchas ocasiones han tenido que compaginar la faena bajo el agua con el ruido de las explosiones. La práctica de pesca con explosivos era habitual en la ría de Vigo. Así al menos lo aseguran los buzos dedicados a la navaja de la Cofradía de Cangas, uno de los sectores más afectados con estas prácticas ilegales. Eso era un secreto a gritos. Un secreto que salió a la luz hace algo más de un año, cuando este colectivo denunció detonaciones a pocas millas de las CIES. Sentíamos un ruido casi como si fuese mismo lado. La faena con explosivos no solo puede acabar con la pesca y el medio marino, sino que puede llegar a dinamitar para siempre el oficio de cualquiera de estos buceadores. La onda expansiva de una detonación en el mar se multiplica. É bastante jodida, por estás debaixo e acojona. Sintes un ruido moi grande debaixo e asústeste. Nos deixaba medios sordos, ¿no? Pues te puede perforar os tímpanos en menos de nada, con lo cual tienes que deixar a actividad. Así de simple. Pero las consecuencias van más allá. El medio marino y la riqueza de la ría también peligra. Destruyen rocha, destruyen peixes, destruyen todo. Temos un buen recurso para poder explotarlo ben. Si cada un fai o que quere, explotamos sin control ningún, non vai haber futuro. Juegan con lo que les da de comer y lo hacen con las cartas marcadas. Teñen tecnología suficiente
para pescar o tipo de peixe que queiran e o arte de pesca que desesen, para pescar ben e selectivamente. Ahora confían que esta actividad se radique tras las últimas detenciones. Supoño que os demais tomarán exemplo. Bueno, esas son las consecuencias, ¿no? El peligro que supone para la gente que está trabajando también en el mar y que tiene que soportar esas detonaciones, ¿no? Carmen, por ejemplo. Sí, o que pasa que, bueno, en teoría aos que pescan con dinamita o fan de noite, non? Polo tanto, os da navalla de noite non soen ir, ou polo menos de maneira legal non se vai a practicar esa actividade, non? Pero evidentemente pois se hai un grupo de excursionistas facendo pois unha inmersión submarina nese momento, pois efectivamente tamén pode facerse ese tipo de dano, claro, porque ao igual que explicaba Pablo que lle pasaba as sardiñas coa onda expansiva, pois tamén aos seres humanos tamén lle afecta a onda expansiva, non? Hai unha expresión de Uxo Labarta que utilizou nun artigo na Voz recentemente, que o de dinamiteros altivos, que me chamou moita atención. Non sei exactamente a que se refire con esta expresión. Bueno, non ten nada que ver con andaluces de Jaén. Pero non, porque a min, bueno, moléstame que se faga esa práctica, pero o que me molesta é que, ademais, moitos dos que fan esa práctica, inda por riba, o sea, ou ben se dediquen a presumir, digamos, dos seus logros, ou ben señan quen de ter o cinismo de negalo e de decir que son absolutamente legais. Entonces, a mí me parece que son actitudes sociais que non se poden tolerar. É dicir, porque son ganas de estar continuamente transgredindo. É dicir, eu creo que un dos grandes males que ten o mar en Galicia, é dicir, foi esa permisividade, é dicir, e ese deixar ir, e ese ti vai facendo e aquí non pasa nada. É dicir, eu do que me alegrei desta operación é que é unha operación que non foi solamente levar cans aos barcos cando iban a salir, sino que ademais túvose que facer sin que trascendera a ningún nivel. O sea, porque a operación empezou en novembro, non? Parece que empezaron a investigación... Pero que a gran ventaxa de que operara a Guardia Civil e que fora, digamos, sobre orden judicial, debeuse de facer, pois, buscando todos os fíos para poder... Porque é certo que, como se decía antes aquí, que en outras ocasións, o sea, ou ben por denuncia, ou ben porque se sabía, é dicir, se pretenderon facer detencións e detectar, o sea, quenes utilizaban explosivos, e sempre con moi pouco éxito, non? Salvo o caso ese de Camariñas. De Camariñas, sí. O resto é que, bueno, pues iba aos barcos, iba a vixiancia pesqueira, iba a Guardia Civil, o sea, pero isto ao longo de todos estes anos, o sea, e non se conseguía éxito. Entonces, por qué? Pues porque no mar se sabe todo. E hai unha permeabilidade entre todo o mundo que traballa no mar, e no mar todo o mundo nos conocemos, o sea, entonces sabe un quen é, sabe quen está nos barcos, o sea, sabe quenes son os vixiantes, sabe como se moven, sabe cando van a salir de operativo, bueno, e todo eso, claro, permite, digamos, que o propio corpo social, pues, ampare, non? Eu creo que esa foi unha das ventaxas desta operación, o sea, creo que era a única forma de facela, é dicir, que era, vamos, o sea, con todo o peso de unha organización policial buscando un delito, é dicir, non buscando unha cousa de... Sin disculpas, non? Sí, non buscando unha cousa... porque isto da dinamita, é dicir... Non parece. Todo o mundo pode velo como se fora unha cousa así etnográfica, non? O sea, que raros son os galegos, o sea, non pode ser así. Decir, o sea, hai momentos no que as cousas, yo decían agora a xente de Cangas, non? Da navalla, decir, o sea, é que teñen tecnoloxía de abondo para poder pescar o que necesitan, para poder pescalo ben, é dicir, o sea, é que non hai ese problema, pero que non hai o problema nin siquiera para mercar a tecnoloxía, é dicir, o sea, temos que pensar que a Unión Europea, é dicir, estuvo financiando, é dicir, todo ese tipo de barcos e todo ese tipo de tecnoloxías. É dicir, que tampouco é que a xente que non tiña posibles non puidera acceder a él. Non, o sea, eso non sucede en Galicia. Entonces, por eso é intolerable que sigan con esta práctica. Os traslado una pregunta que le hacía a Martín Fraguero hace un momentito. ¿Es una práctica exclusiva de Galicia o hay otras zonas en las que se pesca que tamén... É casi exclusivo, é dicir, se pode usar o que falaban antes para algunha especie nun cabece, poden usar en algún sitio por aí, pero normalmente a sardiña, incluso Portugal tampouco non está bastante denunciando, incluso
fai un mes e pico pois desde Viana a pesca tiña unha denuncia de denunciar a dos barcos, complicaran un pouco a vida ali a dos barcos que estaban traballando aí. Quero dicir que é un pouco quedouse centrada aquí nunha zona, estaba un pouco a norte, pero bueno, quedouse centrada na zona sur. Sí, porque hubo un tempo no que se discutía que eran os do norte os que pescaban con dinamita. Pois unha certa guerra, non? Sí, bueno, non, Aina, houbo non Aina. No sur, o sea, negábase, o sea, de que nin se lle ocurría, eu acordo, decir, debates hai 15 anos ou hai tal, o sea que, non, esos son os do norte tal, o sea... A cousa é bastante sencilla cando colles un barco, como dixía eu, desas características, que un barco mediano, de cerco mediano, colles un barco dos grandes, os últimos barcos que hai, como pode este barco estar vendendo todos os días sardiña, este outro pois pesca 2 días a semana sardiña, ou ten un día con 10 caixas, pero aquel ven sempre con un tope de caixa. Non hai nada que discutir, é dicir, a tecnología é a mesma, pero é cada barco grande ten a capacidade de pescar a sardiña naquele momento. Estes incluso pescaban aquelas horas que necesitaban chegar a lonja, mentre que os outros tiñan que esperar o día, que suba a sardiña, que esperar o seu momentiño para pescala, porque a sardiña ao final deixase querer como calquer outra especie. Ahora, se estás asustando continuamente, o que non... Digo que aquí hai dúas dificultades, non? Que o que dice Benito é certo, que moitas veces pois nas estadísticas propias das ventas das lonxas pois podes detectar algunha cuestión. O que pasa é que para facer estes operativos, que por eso eu vos decía ao inicio deste programa, que este operativo que agora saiu ben é froito de moitos operativos que non tiveron ningún resultado. Moitos operativos, moitas horas, moitos días e moitas noites caladas. Porque o problema é encontrar o corpo do delito e a persona facendo o delito. O mesmo delito. Aí é onde radica a dificultade. Por eso os corpos e forzas de seguridade do Estado teñen que facer permanentemente unha labor de investigación que a están facendo, e eu pois tamén quixera felicitalos por esta labor que están facendo e animalos a que a sigan facendo, non? Porque é gracias a esa labor de investigación continua a que van a detectar este tipo de actividades. Pablo, que no nos hemos olvidado de ti, ¿el abuso de esta práctica puede provocar la desaparición de la sardina en Galicia? Bueno, eso é máis difícil. Por sorte a sardiña ten unha poboación moitísimo máis grande do que as áreas de Galicia. Hai en Portugal, hai tamén no Cantábrico, e en fin, temos que agardar que nos outros restos, como se decía, si unha práctica máis ou menos exclusiva que uno non sei de Galicia, nos outros sitios pois non se faga. O que sí é certo que normalmente as denuncias do uso da dinamita tenden a coincidir cando a disponibilidade de peixe en Galicia é baixa. Isto non quere decir que non haxa sardiña en outros sitios, pero que como mínimo nas costas nosas hai menos. E isto, bueno, eu recordo a crisis que eu vivín máis en primeira persoa da sardiña foi entre o ano 97 e o ano 2000, en que realmente tamén houve denuncias de prácticas de pesca con dinamita, e había moi pouca sardiña sobre todo na fachada atlántica de Galicia. Había un poquinho máis no norte, pero evidentemente o que era o fluxo normal de sardiña, que sempre agardamos que chega no mes de marzo, se establece máis ou menos hasta fin de ano, pois ás veces se o tamaño da poboación a nivel global é baixo, pois nós imos ter menos, non? Entón, bueno, que desapareza de Galicia temporalmente non quere decir que a poboación de sardiña, que é de distribución moito máis ampla, vai a desaparecer, por sorte. Por que se moven tantos estes bancos? Quero recordar unha exposición que promovistes dende o Museo do Mar de Vigo, unha exposición sobre unha expedición que se fixo no século XIX por parte de Mónaco. Si quero recordar que era Alberto I de Mónaco que chegou a Vigo, a Galicia, para averiguar por que en Galicia había sardiña cando na Bretaña francesa desaparecera. Por que estes movimentos dos bancos de sardiña? Bueno, en principio todas as poboacións peláxicas están sometidas a unhas fluctuacións do que é o seu tamaño de poboación naturais, é dicir, a nos vos pois vai haber moita máis sardiña, e de feito sempre se fala moito do termo de colleita, como na agricultura. Se as condicións son propicias, temos que agardar que haxa máis sardiña no mar, e entón se poida pescar máis. Que o que pasa? Que cando ven un par de anos malos, é dicir, porque as condicións oceanográficas non son boas, ou se incrementan porque a presión de pesca é un pouco máis importante, pois a poboación vai reducir o seu tamaño, e lle custa moitísimo máis traballo recuperar o que sería o nivel normal da poboación. Entón, bueno, sempre hai estas fluctuacións, e realmente, históricamente, a crisis, por exemplo, esta da Bretaña, despois tamén a tivemos en Galicia, pouco despois de que viñera Alberto de Mónaco, que, por certo, pouco despois houve unha crisis aquí, e tamén houve denuncias a principios do século XX de uso de dinamita. Ademais, coincidiu tamén cando había unha guerra entre xeiteiros
hai as tarrafas, que era cando se estaba a establecer en Galicia o que é o uso do cerco americano como método principal de pesca da sardiña, tamén comenzaron as primeiras denuncias de uso ilegal de dinamita. Isto xa estamos a falar de 1907. Uxo, nesta mesa hai unha cuestión que creo que é preocupante, que é o feito de que había un certo recoñecemento de que esta práctica é casi exclusiva de Galicia. Non nos califica un pouco como colectivo? O sea, o que máis me agrada é decir que por fin non teñamos vergonza de decir o que facemos mal. Decir, porque no mar, decir, hai un principio que se non o collo eu, xa o collera outro. Decir, entonces, bueno, non todo o mundo ten malas prácticas. O sea, nin entre os galegos, o sea, nin no resto do mundo. Decir, non é así. Decir, hai xente que é respetuosa. Decir, o sea, hai xente que consigue manter o seu recurso. O sea, bueno, pois un caso paradigmático é Noruega. É dicir, consigue manter o seu recurso, e teñen unha situación, falo do bacallau, vamos, que é o principal recurso, ou Islandia, non? Mentras que, por exemplo, todo o Reino Unido afundiu o seu bacallau e, bueno, daí veñen as guerras e as 200 millas, o sea, veñen as guerras do bacallau. Pero Noruega sigue sendo o gran suministrador de bacallau no mundo, non? O sea, despois no caso de Canadá e Terranova hai problemas ademais asociados de cambios oceanográficos, o sea que, bueno, teñen outro tipo de consideracións, pero tamén de moita explotación. Entonces, que se recoñeza por fin de que somos malos en algo, o sea, e que somos malos en exclusiva, a min pareceme que é o inicio de poder resolvelo, claro. Porque, bueno, non sei, polo menos é a sensación que eu percibo, decir, nós temos a mellor sardiña do mundo, nós temos o mellor xurelo do mundo, nós temos o mellor mexillón do mundo, nós temos o mellor berberecho do mundo, e temos pouco. Pouco en todo. E temos pouco, decir, entonces vamos a poñelo en valor, o sea, non vamos a estragalo. O feito de que haxa pouco pode ser un valor en si mesmo tamén, non? Vamos a poñelo en valor, o sea, non vamos a estragalo. Bueno, pois nos fixemos outro exercicio hoxe que foi intentar achegarnos ao consumidor. É fácil detectar unha sardiña que foi pescada con explosivos. Visitamos esta mañá a Plaza de Lugo, aquí na Coruña, e as peixeiras dicen que sí, que é relativamente fácil detectar cando un peixe foi sometido ao estrés da dinamita. Unanimidad entre los comerciantes. La pesca con explosivos es perjudicial para el mar, para ellos y para el consumidor. Lo que matan en 2 días, lo que tenía el hambre para mañana. A lo mejor para el año que viene no hay sardina. Se la matan en 2 días a 4 duros. Si una la puede vender a 5 euros, la sardina buena, la otra la puede vender mucho más barata, sobre 2 o 3 euros, casi la mitad. Entonces eso nos perjudica a la hora de la venta a nosotros. En esta plaza entran cada día hasta 1000 kilos de sardinas. A simple vista distinguir entre una como esta y otra pescada con dinamita no es fácil, pero los vendedores nos aseguran que hay una gran diferencia de calidad. La ves a lo mejor aparentemente entera, pero cuando la vas a asar es una sardina que revienta. A veces te engaña, porque a veces viene, lo ves muy tal, y cuando llegas a la plaza empieza a deteriorarse todo, a ponerse todo feísimo, y en cuanto limpias una, ya ves que la tripa está toda roja. Y ya dices tú, esto es pescado con explosivo. Afirman que el descubierto en Pontevedra no es un caso aislado ni se limita a la campaña de San Juan. Aunque la mayoría tratan de evitarlo con proveedores de confianza, todos coinciden en exigir que este tipo de pesca se persiga con firmeza. Hombre, sí, se los tienen que meter en la cárcel por vida. Si está prohibido el explosivo, está. Por algo está. No es bueno andar petardeando el mar. No es bueno andar petardeando el mar, no es una mala frase. Claro. Claro. O sea, es fácil detectar una sardina que ha sido sometida a esta práctica, ou non? Bueno, dentro do cardumen, as que sufren unha mellor un pouco, sí, outras, eu non son moi experto en sardinas, pero quero decir que tampouco se analiza, se mira, sí, se fai ahora así a simple vista, que pasa que algunha ben molida, cando ven tal, pero non aceptaría o mercado, decir, algunhas notas, o mercado acepta todo. Xa, pero quero decir que si é barato. No, pero cando é nas épocas fuertes tamén se pagas igual. Pero que pasa que non todas sufren, tamén hai sardiñas pescando normal que a veces depende o mar que hai, cando están xaguando, apretala, bueno, que algunhas sempre poden estar, como pasa con a merluza, como pasa con calquer outro peixe, que hai que mirarlo, oye, pode ter unha cousa ahora. Que se examina posiblemente, ou creo que se detecte. Se pode detectar. Bueno, nos quedan 3 minutos apenas de programa. Me gustaría hacer una ronda de intervenciones con cada uno de vosotros, pero un poco mirando hacia el futuro. Vamos a empezar por Pablo Carrera. ¿Tienes esperanzas en que esta famosa ya Operación Abuelo signifique el fin de esta práctica?
Home, esperanza hai que tela, evidentemente. Eu creo que, polo que decía tanto Mucha como Benito como Uxío dende aí, dende o norte, os do sur eu creo que xa nos estamos a concienciar moitísimo máis. No, eu sigo aquí presente no sur. No, que antes estabas no norte. Bueno, intercambialo, ¿no? Iso é certo, sí. Bueno, iso, que é un pouco migrador como a sardiña tamén. Todo se pega, Pablo. Sí, eu creo que sí, que normalmente, polo que decía Uxío, si realmente a clave está en que a xente se conciencia de que é unha práctica ilegal. Entón, se iso dai entra, non se vai a facer. Independentemente despois de que teñas máis afeccións ao medio ambiente ou máis capacidade de captura. Se a xente se conciencia que iso é ilegal, pois non se vai a facer. Carmen, a túa previsión de futuro? A min me gustaría que evidentemente despois destas detencións se erradicara esta práctica, é o que desexo, non? Eu creo que é o desexo que temos todos. Agora, non teño a seguridade de que vai a ser así, e creo que o que hai que facer é seguir mantendo a presión policial e a investigación sobre esta actividade para que, na medida do posible, pois intentemos erradicala entre todos. É fundamental que todo o mundo teña conciencia de que isto é un delito e que fai dano ao medio ambiente, e logo, para a xente do sector, dúas cousas. Por unha banda, que o propio sector sexa solidario entre sí e que expulse de entre eles aos que fan malas prácticas, sexan patróns maiores ou sexan mariñeiros que non teñan ningún tipo de responsabilidade nas organizacións. Iso ten que ser algo que ten que asumir o propio sector. E logo hai que aprender non só a vender mellor, porque as pescantinas decían, non? Pescan todo coa dinamita, todo xunto, chega aquí e tiran co prezo abaixo, o sea que tamén é nese sentido prexudicial. Pero non só vender mellor o que se pesca, sino que hai que empezar a aprender a pescar distinto, porque en Galicia se sigue pescando con moita tecnoloxía, con mellores barcos, pero se sigue pescando con unhas maneiras e con unhas costumes hoxe como hai 50 anos, e eu creo que iso ten que cambiar. Hai que cambiarlo entre todos. Eduardo, estamos no camiño, sobre todo está o sector concienciado de que ten que desaparecer esta práctica. Eu estou convencido de que sí, o sector está xa hai tempo, se non houbera ocorrido isto, o sector foi o que denunciou, o sector foi o que estuvo continuamente encima, uns dunha forma, outros doutra, uns máis públicamente, outros menos, fixémoslo menos públicamente, pero estuvemos encima aí. E bueno, eu tamén creo que tamén conxuntamente o sector que vaya unha serie de medidas agora que se está afectando a este sector determinado, a este sector de cerco. Temos os problemas das cotas e dos TAC que non se corresponde coa nosa flota que temos. Eu espero que tamén solucionando eso, e como decía Carmen, pois facéndolle entender a aquela xente que non vai a traballar así, porque agora vai a ser eses enfrentamentos que había, esa a veces unha especie de chulería ou de, como dicíamos aquí, de altivo, que podía ter algunha persona desas, agora non vai a ter. Si vai a estar avergonzada, imagínome que estará totalmente arrepentidos os que o colleron, e os que non colleron, pois tamén entenderán que a situación ten que cambiar, e tendrán que, me dicía outro día un armador dun barco, dicíame, mira, hubo aquí armadores con nós que cando decidimos non botar dinamita tuveron que dedicarse a outra cousa, porque non daban pescado a sardiña, non sabían pescar sin dinamita. Non sabían. Bueno, pues, algún tendrá que adaptarse, como digo eu, son barcos que poden adaptar a outro tipo de peixe, e tamén digo que, claro, que nos pasen os peixes por diante da costa e nos podamos pescar tamén é grave para o sector. É dicir, agora que tamén hai outro foco aí, que non é este debate, pero luchar aí para que estos TAC sean máis, teñamos máis TAC outro debate, Eduardo. Sí, outro debate, sí. Benito. Pechamos, perdón, Benito, 30 segundos temos para que peches. É dicir, eu creo que esta operación, a vuelvo a decir, é un cambio sustantivo, é dicir, por dúas razóns. Unha, primeiro porque é fomentada, pedida e denunciada polo propio sector. O sea, eso é así. O sea, hai xente que como a xente de Portociño, vamos, o sea, que o fai públicamente e o fai, vamos, chamando a atención, pero por fin o que se visualizou é, decir, aquí hai señores que son delincuentes. É dicir, porque en todas as outras operacións que falaba Carmen antes, sí, nas outras operacións que falaba Carmen antes, o sea, parecía que eran pillos e que eran listos, porque salían indemnes. Non, o sea, esta operación, é dicir, a gran vendaxa que ten é, primeiro, que foi feita polo sector, segundo, que o xulgado e a Guardia Civil foron quen de coller aos delincuentes. Bueno, pues quedámonos con esa esperanza que queda sobre a mesa. Daría para moito máis, seguramente teremos oportunidade de seguir falando deste asunto. Nos temos que despedirnos por hoxe. Regresamos o próximo lunes, como sempre, a partir das 10 da noite. Xa sabe, mentras tanto, sexan felices.